Fíxose a música dunha película e chorou moita xente. Oh, quítalle eso. Veña, toca. Que lonxe está tanta terra entre nós dous. Peno dende que te fuches, ai amor, ai amor. Cando busco nos teus ollos, vagóame o corazón. Cantas cousas non pasaron, ai amor, ai amor. Pasaron meses e anos e a mocedade pasou. Mido por noites o tempo, ai amor, ai amor. Por ti agardo cada día ateigada de ilusión. Ven axiña volta a min, ai amor, ai amor. Ai amor que lonxanía, que soedade, que dolor. Vivir sin ti non é vida, ai amor, ai amor. Cartas van e cartas veñen e as palabras tinta son. Quero escoitar a túa voz, ai amor, ai amor. Que cantamos hoxe? Vamos demostrar algunhas dos outros tempos. É que hai que cantar a dos máis. Sí. Mirade aquí, cada vez que vimos a Vigo. Espera, déxame. Toma a guitarra tamén. Pois cantamos unha que me pediu alí unha moza, pero coa condición de que tedes que cantar canda nós. Eu íbavos dicir, e acabo vos a frase, de que cada vez que vimos a Vigo, pois é o territorio do Suso Vaamonde. O Suso Vaamonde era o meu compadre, eu son o padriño do Susiño, do fillo, do único fillo que ten. Éramos os tres irmãos nunha loita de todas as batallas perdidas. Absolutamente. Non vos podedes dar idea, habería que contalo e tamén sería para dicir, a cantos escenarios de caixas de resistencias de partidos á marxe xa de, buf, nin pensalo, de todas as loitas pola dignidade, e Suso estaba sempre. Suso estaba. Estivo con nós en 40.000. E quixémonos, hasta que nos despedimos en vida, nun sanatorio de Vigo, pediu, me dixo, bueno, si mañá estou vivo, has vir, non? E dixen, sí. Dixo, tráeme unha foto de mini sin barba. E dixen, lévocha, mañá tráigocha, non te preocupes. Esa noite morreu. Apetencia morbosa. E íbamos vos cantar unha canción, o mini, ou o mini. O Suso e mais eu tiñamos unha loita que era facer cancións de amor bonitas. El sempre que viña aos concertos nosos pedíame esta que vos cantei. Eu sempre que iba aos concertos del, el cantábame aquela de Bernardino Graña, de como hei vivir mañá sin a luz túa. Que é un canto precioso. Pero eu prometinlle a unha moza que íbamos cantar unha canción de Celso Emilio Ferreiro, que se titula Irmãos e que tedes que cantar con nós. É unha canción que, polo menos, para que rexurda de novo nos ollos nosos a esperanza. É unha canción que realmente di unha gran verdade que se acocha actualmente. Actualmente solo se fala dun nacionalismo, nacionalismos periféricos. Non se fala do absurdo e tremendamente abafante nacionalismo español, o excluinte, o que exclúe todo. Esta canción fala de que por riba de fronteiras, por riba de linguas, por riba de razas, por riba de relixións, por riba de culturas, está a solidaridade humana. A solidaridade das xentes que sofren unha bota no pescozo e que por riba de todo eso está a irmandade das xentes, non? É unha loita contracorrente porque os medios de comunicación están ao servicio de quen están. Deturpan todo canto queren e canto poden. É algo que supoño que xa aprendistes e que iredes aprendendo no camiño da vida, pero é así. A canción de Irmãos foi feita en África, a música, foi escrita por un dos grandes poetas civís deste país, que é Celso Emilio Ferreiro. Foi e sigue sendo Celso Emilio Ferreiro. E é unha canción que serviu de bandeira desde hai cerca de 35 anos a moita xente, de verdad, a moita xente. Hoxe cántase entre xente que suba dos 30 anos e canta todo Dios.